rato díxolle a lúa: nunca reparas en min, por eso vivo na rúa, metido nun calcetín. Ela fitou no abraiada, deronlle ganas de rir, daquela apagou a lámpada e dispuxose a dormir. Polo desprezo da lúa, o ratiño alporizado berroulle con moita forza: xa non estou namorado, xa non estou namorado, xa non estou namorado.